Saúdos, benvidos no espazo de hoxe. Imos a falar do plan de pastos e para eso acompáñanos aquí en Telemiño José Balseiros, benvido. Que tal? Benvido. O pasado fin de semana o conselleiro de Medio Rural visitaba a parroquia de Lucenza o abeiro deste plan de pastos. É unha das parroquias no que se fixo algunha actuación. En que consiste o plan de pastos? Bueno, o Plan de Pastoreo de Galicia é unha das distintas iniciativas que se puxeron en funcionamento para potenciar o sector da gandaría, especialmente da gandaría en extensivo, non? Priorizando aquelas zonas de maior despoboamento, onde hai máis superficie de montes veciñais en mancomún en estado de semiabandono, con maleza ou con combustible susceptible de ser queimada polos incendios, non? Entón, puxose en marcha esta iniciativa que o que pretende, por unha parte, combatir os incendios, previr os incendios, actuando nesas zonas que dixen anteriormente, por outra parte, potenciar e favorecer a implantación dese tipo de gandaría en extensivo, que ahora mismo e no futuro vai ser a que máis potenciada estea, tamén por indicación de directivas europeas e por todo o envoltorio que trae a próxima futura PAC e o próximo PDR. Xa sabemos que estamos falando de benestar animal, de sustentabilidade, de reducción de huella de carbono, etcétera, etcétera, e, polo tanto, para impulsar ese tipo de gandarías, o que se puxo en marcha foi este denominado Plan de Pastoreo de Galicia, que comprende varias fases e vai actuando según a solicitude dos concellos interesados, ali onde hai comunidades de montes e gandeiros que están dispostos a facer ese aproveitamento. Bueno, despois da cumplimentación dos requisitos, que son moi sencillos, a Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia aproba en distintas fases a actuación dese plan de pastoreo, que consiste basicamente en executar pastizales, ali onde cumplen, como digo, eses requisitos. O pastizal consiste no desbroce de toda a área, toda a superficie que comprenda, as hectáreas que sexan, a construción dun cierre perimetral, con postes que poden ser de madeira e con malla gandeira de uns 50 metros de alto, por suposto, a roturación, o encalado ou abonado e posterior sembrado de erva de distintas cualidades, e tamén a instalación de bebedeiros e comedeiros e un paso canadiense ou dos, dependendo de se ten unha entrada ou dúas, para garantizar que os animais que estén ali non poidan salir nin entrar dese cerramento. Pero o primeiro paso é que un monte veciñal poña a disposición ou comunique, bueno, primeiro o propio concello que pertence, despois ese concello comunique á Xunta que teñen intención ou que están dispostos a acollerse a ese plan, non? Sí, normalmente a necesidade destes pastizales nace da petición de determinados gandeiros, que se poñen en contacto con comunidades de montes veciñais en mancomún e o transmiten aos concellos onde están ubicadas. O procedemento é moi sinxelo. O concello diríxese á Consellería de Medio Rural solicitando a implantación dun pasteiro, dun pastizal, e os requisitos son que ten que acompañar un acordo da Asamblea Xeral da Comunidade de Montes propietaria dese terreo, coa indicación nesa certificación da ubicación onde se pode implantar este pasteiro e coa superficie ou perímetro aproximado onde se pretende executar. E, ademais, tamén recollendo claramente quen vai ser o gandeiro, o grupo de gandeiros aos que autorizan o aproveitamento dese pastizal. E, ademais, e xa como último requisito, pois tamén un compromiso do gandeiro ou gandeiros en conforme se comprometen a mantelo en bo estado de uso durante un período de 10 anos. Nós, cando recibimos esa documentación, inmediatamente facemos un anteproxecto e se envía ás distintas administracións que teñen que emitir informe sectorial, como poden ser Patrimonio Cultural, Augas de Galicia, Montes ou Patrimonio Natural. E cando todos os informes son positivos, inmediatamente se pasa ao proxecto definitivo e se incluye nunha das fases para proceder á súa execución. Nestes momentos estáse rematando a primeira fase que iniciamos o ano pasado, con aproximadamente con 14 pasteiros, dos cales casi a metade pertenecen a concellos da provincia de Ourense.
E agora mesmo estamos xa nos trámites iniciais para executar unha segunda fase que auguro, por as solicitudes que hai, que tamén a mitade aproximadamente, senón máis, serán concellos da provincia de Ourense. Hai unha extensión máxima ou mínima neses requisitos que se exixen? Non. Hombre, lóxicamente unha extensión mínima debe tela por a operatividade do propio pasteiro, non? Pero en canto a límite máximo tampouco. En todo caso, poderíamos estar falando entre as 3-5 hectáreas mínimo e o máximo non hai ningún límite máximo, eso sí, cando sobrepasa un número de hectáreas moi importante que supoña unha inversión tamén moi alta, o que facemos a veces é dividilo nunha ou dúas ou tres fases, dependendo, para poder actuar en varios puntos da xeografía e poder estendernos no territorio ao mesmo tempo en distintas ubicacións. Pero entraría nas seguintes fases do propio plan de pastoreo a execución das que falten deses pastizales que teñan moita superficie. Na primavera está previsto que comece esta segunda fase, máis menos. Teñen xa pulsado a opinión de como vai funcionando ou poden facer un primeiro balance de como se desenrolou a primeira fase? Sí, eu tive en ocasión de visitar a maioría dos pastizales que se están executando nas 4 provincias da Comunidade Autónoma de Galicia, o conselleiro algunhas e visitará os restantes en próximas datas. E, bueno, pois estamos moi contentos, primeiro porque é unha gran demanda dos gandeiros, non? Segundo, porque, como dixen ao principio, vai encamiñado na dirección que nos pide nestes momentos a Unión Europea, a través da Comisión Europea, e tamén o propio Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, de diversificar ou, polo menos, orientar ou reorientar as explotacións de gando vacún cara ao semi-extensivo ou cara ao extensivo. E, por suposto, cumplindo esas 3 directrices ou obxectivos de servir como prevención dos incendios forestais, como axudar a implantación dese tipo de gandaría en extensivo e, por suposto, tamén axuda moitísimo ao asentamento poboacional en zonas rurais ou de alta montaña ou zonas con moi pouca poboación e que precisan precisamente, valga a redundancia, deste tipo de iniciativas que favorezcan esa implantación. Falamos da provincia de Ourense, que é onde están a maioría destes pasteiros, probablemente a provincia máis envellecida de toda Galicia e donde máis está sufrindo a pérdida de poboación no rural. Isto pode ser un revulsivo, axudar a fixar esa poboación, non? Bueno, a perda de poboación no rural é un mal endémico no vello continente, tamén en España, precisamente, últimamente estáse falando moito da España vacía, da España vaciada, baleira, non? En Galicia, por suposto, tamén é un mal que lle preocupa ou que nos preocupa moitísimo e que acontece en todas as provincias. Probablemente na de Ourense o seu índice sexa máis alto, pero tamén, como dixen, tanto a primeira fase como a segunda, como posiblemente as vindeiras, pois teñan maior grado de incidencia, prácticamente a mitade, cando non máis da mitade das actuacións que estamos facendo dentro do plan de pastoreo inciden nesta provincia. Pero non é iso solo, teño que dicir aquí, aínda que non sexa da miña competencia, unha cuestión que vai ser, desde o meu punto de vista, vai significar un antes e un despois no desenvolvemento dese tipo de iniciativas. Estou falando da Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, que nestes momentos está no Parlamento en fase de tramitación, pero que probablemente nun mes ou un mes e medio estará aprobada, e que vai servir e significar un avance moi importante en canto a posta a disposición da terra, sobre todo abandonada, en zonas de moi pouca poboación ou moi despoboadas, para aquelas persoas que teñan unha iniciativa que queiran poñela en valor e que queiran traballala, tanto no tema agrario como en tema gandeiro, como mixto ou incluso forestal. Este verán pasado, non sei se foi como consecuencia da pandemia ou non, é certo que arderon moitas menos hectáreas en Galicia. Este plan pode axudar a que vaya desaparecendo esa lacra que vivimos, que sufrimos especialmente en Ourense, onde cada ano se repiten en puntos, suelen ser puntos puntuais, non quero repetir a palabra, pero suelen ser nos mesmos espazos. Eses espazos, curiosamente, tamén están solicitando agora que se implante este plan, non? Pois sí, efectivamente, esa incidencia estáse dando e é a realidade.
como consecuencia de eso temos que aplicar ferramentas que polo menos sirvan para evitar ou previr que se sigan producindo esa incidencia constante e continua dos incendios forestais. Nós agardamos que esta iniciativa, o Plan de Pastoreo de Galicia, que, como ben decías, ten especial incidencia ou máis incidencia nesas zonas propensas aos incendios forestales, contribuya a que ese tipo de lumes se reduza ou chega a desaparecer. Aí tamén terán moito que ver, porque tamén ten aí especial implantación as aldeas modelo, que xa se están poñendo en práctica, especialmente tamén na provincia de Ourense, por suposto os polígonos agrarios ou gandeiros ou forestais, os que se decidan, e todas aquelas medidas que contribuyan, sin dúbida ninguna, a poñer en valor eses terreos, esas superficies que suelen estar abandonadas ou semi-abandonadas e que, por lo tanto, contribuyen á formación de maleza, que é un combustible extraordinario para provocar, producir eses graves e grandes incendios forestais. Bueno, hombre, nós no Plan de Pastoreo de Galicia estimamos que nun plazo de 3 anos ou 4, pois aspiramos a ter unhas 2.000 hectáreas, probablemente máis, de superficie xa con pastizales implantados e, polo tanto, co aproveitamento gandeiro, e todo iso ten que contribuir, como digo, a que cada vez haxa menos zonas máis propensas aos incendios e, sin embargo, con maior implantación de algún tipo de actividade agrogandeira que, ao final, é o que pon en valor o territorio, ao final, é o que asenta a poboación, ao final, é o que xera algún tipo de riqueza e, ao final, eses son os instrumentos que temos que implantar e poñer en valor no territorio. A Xunta ou a Consellería vai a titorizar ou supervisar de algún xeito o uso que se faga deses terreos? Sí, bueno, por unha parte xa se exixe como requisito previo que haxa un compromiso do gandeiro ou dos gandeiros que vayan facer o aproveitamento para que durante un prazo mínimo de 10 anos o teñan en boas condicións de uso, pero efectivamente se fará un seguimento, un control, tamén un asesoramento. Hai que decir aquí que nas próximas órdenes de axuda, tendo en conta que acabamos agora un período do PDR actual e que estamos nun período de transición, o ano 21 e o 22, pero que a partir do 1 de xaneiro do 23 ata o 27 iniciarase o seguinte PDR, bueno, estamos traballando nunha figura de titulación, de titores para este tipo de explotacións e outras, e tamén de formación, para que os propios gandeiros, os propios agricultores que se acollan a estas aldeas modelo ou a estes pasteiros ou a calquera outra figura teñan non solamente a formación necesaria que é imprescindible para unha boa execución e para un bo resultado e para que esa explotación sea rendible, senón tamén unha orientación cara a onde debe ir, por exemplo, a xenética, a raza, a alimentación, os usos, a transformación, a comercialización, os mercados, todo eso é tremendamente importante e iso terá unha especial incidencia xa probablemente no vindeiro ano, pero sobre todo no próximo período do PDR, que entendemos que, sen dúbida ninguna, ten que poñer en valor todos estes elementos, todas estas iniciativas das que estamos falando. Señor Balseiros, moitísimas grazas por acudir ata Telemiño. Quédanos un pouco máis claro que é o plan de pastoreo. Moitas grazas a vos, foi un placer. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por estar un día máis aí.